Moi bons días, señor Leis, moitas grazas pola súa comparecencia, na que teño que decir que compartimos pois boa parte da súa exposición. Vexo que compartimos tamén a teima de ver vídeos mutuamente dos comparecentes e dos deputados que estamos, porque eu tamén o fixen. E basicamente eu creo que é de recibo comenzar pois esta intervención, pois eu creo que recoñecendo o traballo do profesorado de formación profesional. Este deputado traballou 10 anos nun centro no que se impartían ensinanzas de formación profesional e constame o esforzo inxente, o traballo, a innovación, a cantidad de proxectos que se levan adiante e ademais dun xeito vocacional que compre con necesidades deste país que son absolutamente urxentes, tal cal vostede indicaba. E teño que dicir tamén que de algún xeito tantos deses compañeiros e moitas outras persoas coas que, de algún xeito consultamos a información relativa á formación profesional, pois tamén me recoñecen o seu traballo e a súa valía pois en todo este ámbito. Por lo tanto, vai por diante tamén o noso recoñecemento. Dito isto, e coincidindo en boa parte, insisto, a súa intervención, creemos que si hai cuestións que deben ser matizáveis e incidir algún xito que deixo entrever. Pero creo que é importante unha cuestión que se cala sen ter un carácter técnico, digamos, concretável, pero sí que é fundamental en función dos datos de matrícula que estamos a ter en Galiza, que é a cuestión da necesidade de prestixiar a formación profesional. Porque se ven, houve avances nos últimos tempos a ese respecto, non é menos certo cos datos que temos hoxe por hoxe, por exemplo, na media da Unión Europea dun 48% de alumnado matriculado na formación profesional, fronte cos datos que temos agora do IGE da Consellería de Educación, un 32,6% no caso galego, e fronte ao 35% da media do Estado. É dicir, no caso galego estamos a ter menos alumnado de formación profesional que no resto do Estado. É moi por debaixo, lóxicamente, da media da Unión Europea. Nos creemos, dende logo, que a nosa perspectiva é dunha aposta contundente, estratégica, no que ten a ver a formación profesional para o futuro deste país, e se ven, e tal cal, bueno, sinalaba o deputado Álvarez na súa intervención, queremos incidir tamén pois nesa disparidade que existe entre determinados proxectos educativos, determinados centros, que como é o caso do Centro de Santiago, son punteiros en tanto en canto innovación, mas non podemos obviar que hai outros centros que teñen realidades, eu diría así, con toda contundencia, absolutamente contraria. Vostede coñece perfectamente cal é a realidade, por exemplo, do CEIP da Granxa na Estrada a respecto do módulo de Madeira, e que estamos a falar de que con toda a dotación orzamentaria que temos e necesidade de inxectarlle fondos, e concordo absolutamente con vostede dicía, pero que temos alumnados sen pabillón, matriculados nun pabillón cedido polo padroado, como exemplo, con morcegos dentro do pabillón. É unha situación que creo que é absolutamente intolerável nun centro de formación profesional, sendo ademais a Estrada un sector, digamos, o sector do moble, un sector productivo estratégico que debería ser pola propia tradición, ademais da Estrada, que creemos que debe ser, pois digamos, de algún xeito, pois unha punta de lanza do desenvolvemento económico da Estrada. Puxen este exemplo, hai dúcias de centros máis en todo o país, entón a nosa primeira pregunta, a que lle pedimos en consideración, se considera que existe esa uniformidade respecto á dotación de materiais, recursos e financiamento aos centros de formación profesional, non me refiro en exclusiva aos centros integrados, tal cal decía o deputado Álvarez, senón a todos. Cales creen que son as necesidades de materiais e recursos urxentes e en que medida a dotación orzamentaria sería necesario para que a formación profesional cumpra o papel, e nós non dubidamos que ese é o papel que lle corresponde de, digamos, de sector educativo estratégico na Galiza post-Covid. E nós, lóxicamente, entendemos, queremos manifestar tamén, bueno, pois algunhas dúbidas que nos xorden a respecto, bueno, pois, de outros ámbitos que vostede sinalaba, nomeadamente no que ten a ver co FP dual. Porque nós, lóxicamente, entendemos que hai proxectos que funcionan en determinadas sociedades, que teñen unha bagaxe pois, educativa, económica determinada, vai a por diante a nosa aposta inequívoca pola formación profesional dual, mas non, e aquí é onde entra o matiz,
da xestión que se está a facer en aspectos que agora se lle parece, someto a súa consideración, da formación profesional dual en Galiza. E ten que ver pois, con cuestións que se abordaron en boa medida nas negociacións, como ustedes sabe, educativa a hora de facer os decretos, é que, por exemplo, que nos atopemos en empresas con estudantes que, polas súas propias características, teñen condicións laborais diferentes, ne que non se lle exixa, por exemplo, a normativa vixente, hoxe por hoxe, cuestións tan elementais como os cursos de riscos laborais, e que, digamos, que non é unha cuestión que este sinalando o BNG, é unha cuestión que, por exemplo, se someten a abusos, digámoslo, con certa contundencia, sobre todo para que vostede nos faga unha valoración, se o percibe así, pero, por exemplo, como vimos de ver o ano pasado no CEIP a Xunqueira, que toda a rama sociosanitaria tivo que abandonar as aulas e reincorporarse, ser rescatado pola formación profesional ordinaria, digamos, motivado pois polos abusos, polos horarios que se lles exixían nesas empresas. Entonces, eu creo que sendo FP Dual unha aposta necesaria, eu creo que é evidente, e así se está a trasladar, de que hai que limar determinados aspectos e que temos que conseguir que o papel dos estudantes, aprendices, como é a terminoloxía que temos nas empresas, pois se faga garantindo requisitos mínimos, basicamente para que a aprendizaxe que les conquiran pois non sexa a triste realidade de dereitos laborais que temos neste país. Eu creo que iso é unha aprendizaxe e que non teñamos que estar aguardando estas cuestións, porque é algo que, digamos, que non é un caso puntual. Vimos de ver, e tamén quería que vostede me fixese unha valoración, por exemplo, que aconteceu agora coa COVID, que determinada, que o que aconteceu de xeito pois amplo, é que moitas empresas o que fixeron é renunciaron a facer a formación nas empresas. Novamente ese alumnado tivo que ser rescatado polo sistema ordinario e, de algún xeito, pois o dereito ao ensino para que ese alumnado se matriculou, pois tivo que ser atendido novamente. Hai outras dúbidas que nos xorden, verdade? E ten que ver coa selección de empresas, e creo que aí compre facer melloras, porque así tamén se nos trasladan equipos directivos dos propios centros, non é algo que traslada o BNG. Por exemplo, cando se fala da cobertura que teñen e a capacidade que teñen para levar adiante as exixencias que require pois unha formación dual que cumpla cos mínimos requisitos de calidade. Estou falando, por exemplo, de que non se pode dar o caso, é un caso habitual, e así nos lo trasladan tantos directores de centros de formación profesional, que esa mesma figura, o avaliador, o titor, o propietario da empresa, e que teña que ser esa persoa que en moitos casos non ten nin sequera un mínimo curso de formación sobre os criterios de avaliación, que é algo serio, que moitas veces se ven as aprendizaxes. Eu concordo absolutamente que é unha ferramenta pois que pode ser aplicable, que pode ser moi positiva na propia empresa. Si que é certo que hai determinados coñecementos que esas empresas teñen que implementar, porque a valoración dun alumno non pode estar sometida á subxetividade. Eu creo que nese sentido esa formación tamén para as empresas debe darse, e non se deu, que entendemos que tamén me gustaría que fixese unha valoración a este respecto. Como determinados requisitos, que é curioso porque vostede falaba de referencias coas que concordo demais. Iso nomeadamente Costa e algunhas persoas que non coñecen o persoal, pero que estou seguro que a súa solvencia é indubidável. Pero, por exemplo, na negociación dos decretos no País Vasco, algúns dos condicionantes que se lle puñan ás empresas que pudesen formar parte da formación profesional dual, por exemplo, que non tivesen sentencias condenatorias por vulneración de dereitos laborais, que non tivesen realizados expedientes de regulación de emprego nos últimos momentos, que cumprisen a normativa en materia de igualdade e prevención de riscos laborais. E hoxe por hoxe, no noso país, ningunha destes condicionamentos está establecido a hora de que se seleccionen empresas para levar adiante este tipo de iniciativas. Unha cuestión tamén estatística, porque creo, e ademais partindo de exemplos como do seu centro, centros de referencia, pero
que sorprende, digamos, a efectos de garantir un sistema de FP baseado no sistema público, os datos estatísticos dos que falamos. No grado medio falamos de 137 públicos e 45 privados, de formación profesional, 125 públicos, 42 privados en grado superior, pero curiosamente na FP básica, o irmá pobre, onde se cadra polo perfil socioeconómico do alumnado, pois non é tan rendível, pois nos atopamos, vou rematando, apenas con 17 centros privados. Remato con unha cuestión fundamental, se me permite un minutiño, presidente, tento ser breve, que sei que non podo pedir tanto como rectores. Si non nos vamos, non comemos hoxe. Entón, unha cuestión, dúas moi breves. Primeiro, coincido absolutamente na necesidade de implantación de modelos curriculares baseados no territorio, pero que despois a realidade da legislación que temos no noso país é que, por exemplo, o decreto que desenvolve a normativa respecto da comercialización de produtos agroalimentarios ou de mantemento de estruturas de madeira e moblaxe é un corte e pega dos decretos que veñen do Estado, sen ningunha, digamos, adaptabilidade, sen ningún tipo de matiz a respecto da situación que demanda este país. A última, cando se fala das tasas de empregabilidade, eu aquí agradecería, se vostede ten algunha información que a nos falte, porque a Consellería non a facilita. O Consello Galego de Formación Profesional leva anos pedíndolle o mapa da realidade de FP, a necesidade de implantar ese mapa, a previsión de incorporación ao mundo laboral, a tasa de incorporación ao mundo laboral, que este dato é aquí, curiosamente se dá, pero cun dato que nos creemos que é especialmente interesante. Non só a tasa de empregabilidade, senón a tasa de estabilidade. Entonces, esa tasa de estabilidade, que a pesar de que o Consello Galego de Formación Profesional se lle leva demandando dende hai anos e non se traslada, nós sí que queríamos tela, precisamente porque é unha aposta estratégica, porque consideramos que a FP dual ben considerada e simplemente, como someto a súa consideración tamén, se cree que sería necesario, non podo trasladar de todas as propostas, pero farellas chegar, se o considera oportuno, a necesidade de que Galiza teña unha lei galega de formación profesional que integre as diferentes vías de FP para poder coordinalas, establecer os diferentes objetivos que necesita este país. Moitas grazas, señor Lourenzo. Agora pasamos en nome do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Lourenzo. Señor Racaci, moitas grazas pola súa presenza nesta comparecencia. Eu quería trasladarlle de algún xeito, un xeito especial, non só o noso agradecemento pola súa comparecencia, senón tamén o noso recoñecemento ao papel que tivo AMPAs Galegas pois ao longo de todo ese tempo. O papel que tivo, por unha banda, pola responsabilidade que se amosou dende o primeiro momento, no que sería moi doado pois facer críticas no inmediato, pola responsabilidade que amosaron a hora de elaboración de documentación que eu creo que é documentación que debería ser de referencia para calquera persoa que tivese calquer tipo de proxecto que teimase en afrontar a situación que estamos a vivir. E ademais dese traballo de documentación, ese traballo de elaboración de propostas, eu creo que tamén digno de recoñecemento por parte de AMPAs Galegas a disponibilidade desa documentación na que en algúns casos, estou falando por exemplo nas documentacións que falaban de protocolos, na documentación na que establecían pois as necesidades en base a educación emocional, son dun rigor e dunha seriedade que ademais eu creo que pois di moito de AMPAs Galegas o feito de que o puxesen a disposición de toda a sociedade e a disposición tamén da administración educativa deste país. Eu creo que se agora botamos un ollada atrás e nos poñemos a analizar a documentación que elaborou AMPAs Galegas, digamos, prevendo moitas das situacións que se estaban a dar, alertando e adiantándose a problemas que estábamos a ver, eu creo pois que non se entende que tantas desas consideracións que tiveron a disposición, e así me consta, a administración, que estaban en coñecemento da administración, pois que, cando menos,
non suscitasen unha xuntanza naquele entón para ver cales eran as necesidades que tiñamos no sistema educativo, cal era a perspectiva das familias. Entón, polo tanto, a nosa primeira valoración que queremos pedirlle é: consideran que as organizacións de nais e pais, ante demandas reiteradas, ante disponibilidade absoluta por parte da administración, foron atendidas e foron, digamos, recibidos en base ao traballo e a disponibilidade que estaban a mostrar. Concordamos tamén absolutamente en que a altura do 16 de marzo era absolutamente comprensible que se cometesen erros. E así o trasladaron todos e cada un dos axentes da comunidade educativa. E que eu creo que esta sociedade e a comunidade educativa si estivo á altura do momento que estábamos a padecer. Estiveron á altura as familias, con exemplos como de AMPA Galega, e tamén de outras federacións de AMPAs, estiveron á altura o profesorado que dun día para outro, e quero sumarme ao recoñecemento que fixo tanto vostede como o señor Álvarez, tiveron que improvisar un novo mecanismo de ensino para que non había nin información, nin medios, e ante unha situación, ademais, onde había tensións evidente. E quero poñer en valor tamén a resposta das familias, que dun día para outro tiveron que iniciar traballos na casa, compatibilizando a veces esa realidade con horarios laborais imposíveis, sen posibilidades de conciliación, convertidos en pais, titores, profesores, etc., e ademais sen recursos. Sinalaba vostede algo que eu creo que tamén fulcral, que é un aspecto fundamental do que creo que debemos aprender, porque se algún aprendizaxe debemos acadar en todo este tempo é a que ten a ver co modelo educativo e coa educación emocional. E digo isto porque, ademais, é algo que tamén se trasladaba en algunha documentación de AMPAs Galegas, que teño que recoñecer que foi documentación de cabeceira polo fidedigno que foi a realidade dos feitos. Pero todo o modelo educativo que se traslada por trás dos protocolos é un modelo educativo absolutamente obsoleto. Os protocolos que se viñeron implementando, tanto o protocolo da COVID, o protocolo de necesidades educativas especiais, xa non falo do baile de distancias de seguridades, son modelos educativos nas que o alumno ten un papel absolutamente pasivo, que non forma parte do proceso educativo, que simplemente é como un mero receptor de coñecementos onde o seu papel na vida académica pois limítase a ser o suxeito paciente de coñecementos que veñen instalados. Vostede facía referencia a esa realidade. Eu tamén quería que fixese unha valoración de nestes termos, en os termos de educación emocional, en que medida cree que un novo modelo educativo no que se teña en conta o papel do alumno, que ademais se entronque cos modelos educativos máis modernos de Europa, pois ten cabida para esta nova situación. E quería destacar tamén as cuestións de equidade. E despois referireime, se teño tempo, ás cuestións da equidade en termos do protocolo de necesidades educativas especiais. Pero eu creo que cando falamos de equidade e de necesidades especiais, estamos falando de necesidades especiais en termos de saúde, en tanto en canto teñamos alumnos que teñen unhas características que fan que necesiten un modelo de ensino diferente, mas eu creo que tamén debemos considerar necesidades especiais o que aconteceu socialmente, porque as necesidades especiais danse cunha brecha social, cunha fenda social que determinou absolutamente a evolución do alumnado no último trimestre do curso pasado, mas que aínda a día de hoxe non aprendemos nada e temos para nós que moitas das situacións que tiñamos no abril pasado son absolutamente miméticas en novembro deste curso. E falo, díxose antes, non vou reincidir nas ideas porque comparto justamente nas necesidades de conexión. Por certo, un dato que debería facernos reflexionar: Galiza é a última comunidade do Estado en cobertura por fibra, a última, por detrás de Ceuta e de Melilla. Somos o país que ten menor cobertura por fibra de todo o Estado. Ante esta situación, eu gustaríame que alguén nos explicase como é posible facer bandeira dun ensino telemático, dun ensino virtual, cando sabemos cal é a necesidade. Pero que moito máis, cando se estableceu o reparto de ordenadores, eu creo que é un asunto fundamental
fíxose en base a criterios, por exemplo, como era de reparto de material escolar e os libros de texto. A pregunta que se facía nas enquisas que se trasladaron é: dispós na casa de conexión a internet e dunha ferramenta informática, dun ordenador? Por cuestións que non son moi difíciles de entender, no ámbito educativo, no ámbito da adolescencia, había moitos alumnos que respondían que sí. Mas tamén a realidade, son realidades que vivimos algúns dentro das aulas, é que a conexión que tiñan era unha conexión a través do teléfono móvil para 3 persoas. 2 estudantes na aula que tiñan que estar conectándose sen ordenadores. Eses alumnos non foron contemplados e as súas necesidades non foron cubertas. Polo tanto, eu creo, e outra valoración que lle propoño, deben revisarse os criterios e deben establecerse, pois digamos, a través, bueno, pois da orientación e de, digamos, dunha busca máis activa das necesidades que hai, a dotación de material e recursos. Quería continuar coa situación que fixo vostede e da presenza do galego. Foi unha evidencia que, digamos, queda constantemente en segundo lugar, porque cando estamos a falar de saúde, pois semella que respetar dereitos lingüísticos pois que non ten lugar, verdade? Pero que hai a maioría dos fondos, a maioría dos proxectos educativos aos que se tivo que acoller o profesorado para impartir materias que por lei están establecido que se impartan en galego, non aparecían, non existían. Pero non foi isto o problema, que tamén estou pensando, por exemplo, cando falamos de proxectos como Edisgal, a min alguén me gustaría, se hai alguén que fiscalice se os materiais que se propoñen en Edisgal para materias en galego están en lingua galega, e isto que se hai algún representante do goberno que valore se é lexítimo que se suba unha plataforma de materias obrigatorias en galego e que a porcentaxe mayoritaria do material que se imparte pois está en ocasións en castelán. Entonces, isto fai que ao final teñamos unha febleza en cuestións que son absolutamente fundamentais. Pero quería avanzar en cuestións que, como é o tema do transporte, porque creo que é un aspecto fulcral. E digo que un aspecto central tamén do tema que estamos a tratar, porque vanse negociar nos próximos meses os convenios de transporte para os centros educativos. E todos sabemos que o transporte escolar condiciona mesmo os horarios dos centros, condiciona nas áreas urbanas e condiciona tamén nas áreas rurales. Entón, eu o que lle quería propoñer, señor Lacaci, é se nos pode facer unha valoración de cales son as claves que debe ter os convenios co transporte para que atendan a estas necesidades que vostede facía referencia, sobre todo no ensino rural. E digo do ensino rural, e ademais creo que dun xeito moi acertado, que estamos vivindo nun modelo educativo urbano por unha cuestión que é absolutamente obxectivável. A taxa de interinidade no rural e a taxa de interinidade nos ámbitos urbanos é que é absolutamente dispar. Por unha cuestión, porque a xente tende a ter como centros de destino finalistas os ámbitos urbanos. Polo tanto, o alumnado rural está tendo profesorado en ensino provisional, co que iso implica para a súa vida académica. E remato, xa de verdade, cunha cuestión. Digitalizar os centros, e concordo que decía tanto o señor Álvarez como o señor Lacaci, non se trata de dotar os centros de trebellos, de ferramentas informáticas. Exactamente igual que alfabetizar un alumno non se trata de encherlle a casa de libros que non lé. Polo tanto, eu creo que o proceso que temos entre man é sermos capaces de construir para este ensino que queremos post-Covid pois un modelo educativo no que estas ferramentas poidan acompañar, nunca sustituir o ensino presencial, o ensino emocional e o carácter humano que debe ter pois un ensino que sexa merecedor de tal nome. Moitas grazas e desculpe, presidente. Moitas grazas, señor Lourdes.